O Paseo dos Mosqueiros en Castiñeiras remata as obras de rexeneración logo dun investimento de 210.000 euros. Ademais desta actuación, o Concello de Ribeira comezará próximamente nesta parroquia a mellora da contorna da Meixida e a pavimentación da Rúa Curros. Castiñeiras conta dende hoxe con outro gran investimento. O Paseo dos Mosqueiros culminou as obras de rexeneración grazas a unha achega de 210.000 euros. Financiado con fondos europeos Next Generation, o proxecto supuxo a renovación integral dos pavimentos, ademais da instalación de novos sistemas de iluminación pública máis potentes e eficientes. O Concello de Ribeira aposta ademais polos espazos verdes coa plantación de diversas árbores para potenciar a beleza natural e crear un espazo máis acolledor para veciños e visitantes. Esta actuación, que ascende a máis de 210.000 euros, pois ven a renovar todo esta fronte marítima, este paseo que para uso e desfrute dos veciños e das veciñas de Castiñeiras, e queremos resaltar que é unha actuación que permite gañar en accesibilidade para todas as persoas que presentan algún tipo de dificultade a hora de moverse, e tamén que reforza esas zonas verdes, ese espacio de ocio para a veciñanza e tamén todas as persoas que nos visiten que teñan unhas infraestructuras axeitadas. Ao longo dos traballos desta actuación renovouse toda a pavimentación deste paseo marítimo, tamén se renovou toda a varanda perimetral para evitar caídas á propia praia, renovouse tamén a iluminación, por tanto tamén se potencia unha mellora nesa iluminación pública para... Esta non será a única intervención planificada en Castiñeiras. A contorna da Meixida mellorarase apostando de igual maneira polos espazos verdes e a humanización do lugar. É a renovación da fronte marítima do paseo da Meixida. Unha actuación tamén valorada en máis de 163.000 euros e que pretende tamén continuar esta filosofía de ter espazos de uso e desfrute para a veciñanza onde os propios veciños e veciñas teñan un lugar de encontro, non? Aproveitarase na zona da Meixida para renovar a pavimentación, mantendo tamén o número de estacionamentos que hai ali para os propios veciños e tamén os visitantes que van ás zonas de praia, e tamén manterase a mesma filosofía de plantar árbores e zonas verdes para gañar en confortabilidade, non? A última das obras previstas en Castiñeiras é a pavimentación da Rúa Curros cun valor de 88.000 euros, un total de 460.000 euros destinados a esta parroquia no que para o alcalde de Ribeira é unha mostra do compromiso do Concello co seu rural. Unha pavimentación dunha rúa deteriorada coa que pretendemos garantir que as estradas desta parroquia estean en bo estado, non? En total, entre estas tres actuacións que fixemos ou que estamos facendo ao longo de 2024 e 2025, sumamos máis de 460.000 euros investidos na parroquia de Castiñeiras e, por tanto, o Goberno Municipal, con feitos, fálase máis que con palabras, non? Son que estamos investindo tamén importantes cantidades de recursos nas nosas parroquias, como viñamos sempre defendendo.